Ola, eu chamo América e hoxe vou facer un pequeno resumen dun libro chamado Iridium, de Francisco Castro. Pero antes de nada vou falar do autor deste pequeno libro. Francisco Castro naceu en Vigo en 1966. Durante 18 anos foi escritor de filosofía ao tempo que escribía libros. Converteuse en editor mentras seguía escribindo libros e agora é o director xeral da editorial Galaxia e segue escribindo libros. Tamén é autor dunha ampla obra traducida a distintos idiomas. Foi nomeado na lista de honra do IBBY en 2012 pola súa obra Chamádeme Sinbad. Iris é unha rapaza de 18 anos que ten o cabelo louro e ten heterocromía, un ollo de cada color, un ollo verde e outro azul. Iris ten unha discapacidade que foi provocada por un accidente de tráfico que lle deixou varias secuelas importantes. Iris voltou á escola despois de estar 7 meses no hospital. Tivo que volver a aprender a andar, a falar, a comer, a beber, a todo iso que facemos sempre na nosa rutina. Na volta de Iris tamén volveu Mario, un rapaz que foi expulsado por vender droga no recreo. Ruth, a mellor amiga de Iris, decide facer unha festa pola volta de súa mellor amiga Iris. Pero todo complícase cando Iris chega á súa festa. A miña valoración persoal deste libro é que foi un libro bastante bonito e entretenido. É verdad que foi un pouco curto e que me quedei con ganas de saber cousas, pero en xeral está moi ben.